A Deputación de Ourense, a través da Área de Benestar, presentou hoxe o novo programa de termalismo como terapia nun proceso patolóxico, neste caso a artrose de xeonllo. Trátase dunha iniciativa experimental en España que pretende poñer en valor a hidroloxía médica, así como o seu potencial e as súas posibilidades para ser considerada tecnoloxía sanitaria. Esa constante innovación en torno ao sector termal leva a que programas que se iniciaron hai prácticamente 3 anos hoxe estén plenamente consolidados e sexan unha referencia no resto do Estado. Así é este termalismo contra a soidade, ese que empezou con prácticamente 20-30 persoas, ahora mismo ten xa 200 usuarios e 22 concellos implicados. Estamos falando xa dun crecemento exponencial en 3 anos moi importante, e para iso é conveniente dar os datos. Axuda a unha realidade, a soidade non desexada, que está catalogada como patoloxía, efectivamente, por a Organización Mundial da Saúde. Iniciarase a próxima semana no balneario de Laias, onde ata 40 pacientes, xa hai 30 interesados, realizarán durante 9 días un programa que contempla diferentes técnicas termais en torno á auga, deseñadas polos especialistas médicos, para estudar os beneficios da balneroterapia na súa doenza. E a Deputación de Ourense foi a Administración Pública que entendeu que no marco dos seus programas de termalismo podía desenvolver esta iniciativa. O froito que a próxima semana empezará con carácter experimental no balneario de Laias, que será un auténtico laboratorio no cal un número de persoas importante para ser unha mostra que poda acreditar tamén a nivel local unha experiencia no campo da saúde, pois terán durante 9 días unhos tratamentos termais e, sobre todo, esta é unha experiencia que vai intentar marcar un camiño para que no futuro podan ser outras patoloxías, podan ser outros balnearios. Luís Menor tamén fixo referencia á incorporación do balneario de Allariz ao programa de termalismo social e os beneficios da próxima apertura do balneario de verán.